O pan non engorda, o que engorda é a xente. Está clarísimo. Filho deste, pero come con educación, home. O pan... O pan engorda. No. Un fiño que nada. No, aí non tens razón o que dís. O que tens que facer é comer con moderación. E non ter preocupación. O pan non engorda. E sabes que eu quero dicir? Porque a xente non me dice nada. ¿Ves? Bueno, bueno, aí tampouco che dou a razón. O que hai que ir sempre de persona, de frente. Tú, mira, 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 eh? Porque vou te dizer unha cosa. A mí a xente non me dice nada dicindo, dicindo, e digo todo o día. Bueno, aí falache claro. E hai que facer as cousas ben. Sí, señor. Tens razón e punto, e hai que darcha. Oiche, vai buscar concursantes. Pero o pan non engorda. Que tens razón. Cando falas, falas. Sentenciaches. O pan non engorda. Engorda a xente. Veña. Xente e punto. Punto. Que títere? O pan non engorda. Engorda a xente. Muchos coruxas, sapos e bruxas. Da sierra do mar, do campo do feo, tipo de cero máis galego. Da terra do mar, do campo do feo, tipo de ser o máis galego. Muchos coruxas, sapos e bruxas.